Nós nos enteramos prácticamente ao mesmo tempo de que saen as listas. Mesmo eu me enterei sobre as 4 cerca das 4:30 da tarde e non recordo se foi público ás 5 ou ás 5:30. Entonces, nos enteramos o mesmo día e a verdade é unha sensación indescriptible, ¿no? Cando te dan a nova, a boa nova e tes tempo, vou dicirlo así, porque tes tempo de falar cos seres queridos, de utilizar a plataforma WhatsApp cos teus círculo cercano, en canto sae publicado é imposible. É imposible porque se te acumulan os mensaxes, é moi difícil. As chamadas, e teño que devolver aínda 3 ou 4 chamadas, e hasta me sento un pouco mal porque a persoa estará pensando, mira, este que non me contesta xa, ¿no? E para nada, es que non podo. É moi difícil, a unha nube, ¿no? Estou nunha nube aínda e desexando xa empezar. Sabía que había posibilidades porque éramos 6 árbitros, dos cales matemáticamente 2 teñen que subir, ¿no? Entonces tes o teléfono encima da mesa con o volumen o máis alto posible e dices tú, a ver se sorte, pero en ningún momento daba por feito e a vista está de que a emoción que sentín cando recibín a chamada era precisamente porque non contaba con el, ¿no? A miña casa, cando chamei e falei con meus padres e demais, que querías falar e non encontrabas as verbas e faltaba o aire para expresar o que... De hecho, eu creo que prácticamente eu non falei nesa conversa eu non falei, simplemente escoitaba por esa emoción, ¿no? Que ten no peito, digamos. Pois esa chamada, bueno, vou dicilo porque non é ningún secreto, nin creo que pase nada. Esa, pues, evidentemente, te chama a Comisión Técnica do Comité Técnico de Árbitros da Real Federación Española de Fútbol, e no meu caso me transmite a nova don Alberto Undiano Mallenco, altamente conocido, ¿no? por a súa trayectoria deportiva a nivel internacional, todos o conocemos. Empezou pues moi amena, moi, bueno, que tal as vacacións, que tal, que estás facendo? E yo con el pulso a 1000. Yo pero me chamas para ver como estou ou me chamas porque me chamas, ¿no? E él me decía, pero Alex, ¿qué te pasa? Notoche nervioso, ¿qué te pasa? ¿Qué crees? ¿Para qué crees que te chamo? Fue un pouco así y bueno, entre infarto e infarto, pues al final contoume a noticia e foi increíble. Eu creo que é unha verba que se utiliza moito con colexiados relativamente xóvenes, pero non, eu creo que non é tan meteórica, porque ao final hai moitos compañeiros antes que a min que han chegado pues, máis xóvenes, o caso de Alberola Rojas, por exemplo, con menos tempadas en segunda B, en segunda, hai xente que chega pues, moi rápido. O mesmo Undiano Mallenco, que non recordo agora mesmo quen é o máis xoven en chegar a primeira, é un dos dous, ou Alberola ou Undiano Mallenco. Bueno, teórica, é rápida, sí, estou bastante contento cos tramos que he ido alcanzando, e sobre todo porque por non ser tampouco demasiado rápida me sirve para coller esa experiencia, ¿no? Nesas categorías e non chegar demasiado, vamos a dicir, pues, o verde ou estas que se suele dicir, ¿no? A diferencia do que pasaba fai uns anos, pues, por exemplo, cando empecé, eu non empecé por vocación, moi pouca xente empecé por vocación cando empecé en 2006 ou por aqueles tempos. Agora realmente sí que hai nenos que empezan pues, con 14 anos, incluso con menos anos, dicindo que queren ser árbitros. Entonces, esa vocación xa a teñen. Se alguén ten dúbidas ou entra con dúbidas ou non sei se entrar ou non, realmente facer algo forzado, non? Facer algo que non, a lo mellor non te vai gustar, non vais a aprovechar ese tempo como unha actividade de ocio, creo que é unha actividade deportiva, pero o mellor tes que elixir un deporte que te guste máis, non? Al final, arbitrarse moi bonito, axúdache a medrar como persoa, porque te dá unha responsabilidade desde moi pequeno. Eu empecé con 15 anos e tiñas que ir a un campo, tiñas que chegar cedo a tal hora, cubrir un acta, pasar a revisión dos rapaces ali, ao final eres a figura, digamos, de autoridade, ¿no? nese campo durante eses 90 minutos. Eso te axuda pues, a madurar antes, quizá a formarte de unha maneira que eu penso que eu non sería como soy hoxe a nivel persoal, que pode ser mellor ou peor, pero non sería da forma que son se non hubiera sido árbitro. Estou convencidísimo. A nivel de arbitraxe galega é espectacular. Temos tanto femenina como masculina, temos
unha canteira, digamos, bestial. Xa que comentas o caso de Javi Iglesias. Javi Iglesias é un árbitro espectacular, un grandísimo compañeiro, foi un dos primeiros que me felicitou de feito, vamos, impresionante en todos os aspectos, ¿no? Como tal dices, de as categorías inferiores de, pues, eu non sei, a primeira ref, en primeira ref temos 2 colexiados galegos que tamén son de Pontevedra e teñen un nivel espectacular, que tiven a sorte de levalos da man en segunda división B, que viñan comigo de línea, e en segunda temos moi bons árbitros en absolutamente todas as categorías.